Vasquiños en Santiago, onde o ruido das tapas dos sumidoiros non deixa dormir os veciños. Antonio, o problema está moi claro, pero non se atopa a solución. Efectivamente, compañeros, mirad, están pasando por aquí. A ver si nos podemos achegar un poquinho, Galo. Estes veñen moi arrimados aquí, eh? A ver si este... ¡Pum, pum! ¡Pum, pum! Non sei se aprecia na cámara, compañeros, non sei se o son se aprecia como estamos vivindo ao vivo. Imaginadvos todo iso, compañeros, durante unha noite, 2 noites, un mes, 2 anos, 5 anos, iso é o que vive Galo, que a súa casa, compañeiros, está aquí ao lado, e neste pequeno treito de estrada, compañeiros, contamos antes na primeira conexión que había en apenas 40 metros 18 tampas de sumidoiro. Claro, isto fai imposible dormir. Antes quedamos no relato que nos contaba Galo, porque Galo empezou a súa odisea hai 5 anos e incluso falou co Concello. Ti falaches co Concello e chegaron a amañar moitas delas, non? Bueno, evidentemente, o primeiro que quero decir, perdón, Sí? é que eu non represento aquí a ninguén máis que a mí mismo. É que o que trato é de mellorar a saúde, sobre todo, dos veciños de Vasquiños. Moi ben. Bueno, isto comenzou fai 5 anos cando empezamos a rehabilitar aquí unha casa, unha vivenda para nosa. E que empezamos a comprobar que este gran número de alcantarillas que temos diante da casa pois perturbaba o noso descanso e a nosa saúde. Que ocorre? Que empecéi a mirar a ver como podíamos tratar de arranxar este problema. Fun ao Concello, daquela estaba de concellal Gonzalo Muiños, e durante 2-3 anos estivemos a falar, a facer, incluso o Concello fixo un estudo de nivel de ruido por unha empresa de Narón, la cual... Unha empresa mediu o ruido e efectivamente decretou que se pasaban os decibeles permitidos, non? Totalmente, estivo na miña casa durante hora e media medindo e na rúa e fixeron un dossier, bueno, un mogollón de páxinas que tiña. Porque ti antes me dicías, Galo, que digamos que o recomendable, ímonos chegar un poquinho aquí á dereita, o recomendable estaba entre os 30 e os 50 decibeles, non? Vamos a ver, según a OMS, que é a que nos indica o nivel de ruido que podemos soportar, pois igual que un traballo que ten feito o Concello do año 2003, publicado no Boletín Oficial da Provincia con data 24 de decembro de 2003, modificado no 2010 e no 2018. Que nivel dinde permitido? O nivel permitivo nunca máis de 75 decibelios. E por estas medicións que se fixeron aquí superaban ese nivel? Na miña casa 80 decibelios en algúns momentos. Dentro da casa? Dentro da casa. Vale. Comprobada que o aislado da nosa vivenda estaba correcto. Vale. Ti aí, porque estamos quedando sin tempo, Galo, pero para acabar de contar a historia, desde o Concello ti atopaches unha vontade de amañalo, pero logo o problema é que non hai unha, digamos, un mantemento e digamos que as tampas que se fixan co paso do tempo e co tremendo tráfico que hai aquí, e sobre todo días como hoxe de chuvia, que ainda hai máis tráfico, acabanse afrouxando, non? E pasa como algunha destas, non? Claro, o problema é que cada tapa ten o seu dono. Exacto. E que hai que pelexar con cada un deles. Concretamente, ahora estamos co de Fenosa desde o 24 de agosto do ano pasado e todavía sen arranxar. Aí está, compañeros, porque o que apunta Galo e o apuntamos na primeira conexión é que non todas as tampas son da mesma entidade, non? Esta, por exemplo, é de Unión Fenosa, outra pon que é de Telefónica, outra pon que é de Fluviais, que entendo que é do Concello. Maximino está en plató, non sei se quere aportar algo. Maximino, que tal? Hola, mira, eu coido que o que terían que facer sería que o Concello tomara a iniciativa e requerir a todas estas empresas para que solucionaran o problema. Non é cuestión de que os veciños vayan empresa por empresa, sino que a requira o Concello que realmente a vía pública corresponda ao Concello. E é certo que, a parte do ruido, todas esas tapas de ferro son tremendamente perigosas para as bicicletas e para as motocicletas. Como frenes aí encima dunha tapa destas, pois as posibilidades de que vayas ao chan son moitas. Hola, Maximino. Hola, Galo, que tal? El di que Concello que poida servir de intermediario Claro, para non porque ter había do que ir Concello, claro. o Concello, a Fenosa, a Telefónica, o outro, pero iso xa o intentaches, ou? Mira, totalmente, está intentado por todas as bandas, pero sobre todo o que pedíamos en aquel momento é que, igual que hai unha cuadrilla de operarios que arranxan os xardíns ou que arranxan as pedras da zona bella para os peregrins, pois que traten de arranxar todas as tapas que existen no noso Concello, porque eu estou falando Vasquiños, pero convivo con outras
tapas de alcantarilla de outras zoas, recoñezo que os veciños estarán igual de molestos que estamos nós, porque isto non digo que sea unha causa importantísima para a vida, pero sí. Non poder dormir está claro que afecta gravísimamente, claro. Antonio, sorprende tamén un pouco a acumulación de tapas de sumidoiro, porque nese anaquiño no que estades de apenas, non sei, 15 metros, contei cando menos 10 ou 12. Quero dicir, non é habitual que estean todas tan xuntas aglomeradas nun mesmo lugar. Pero se están ben postas, Massimino, non deberían facer ruido, non? Se están ben colocadas, Claro, o problema é que esos, claro, teñen que ter unha amortiguación de goma ou ter alguna cousa para que non fagan este tipo de ruido, que, claro, eu que digalo, eso é, todas as noites eso é insoportable. Está probando a amortiguación. A ver, cuidado que a Rúa Basquiños ten bastante tráfico e na que entendemos que se están indicando e está precisamente, pois, comprobando Pero mira como se escoita, esta alcantarilla. Antonio sempre dando todo pola noticia. Hasta logo. Antonio, moitísimas grazas. Imos despedir a conexión antes de que nos chamen a atención alguén. Ven o tren, a modo que ven o tren. A modo que o mellor agora acabamos de acabar de amañar a situación. Ven o tren, compañeros. Ai, o tren turístico, vai aí. Ai, a ver. Sí que é certo que o tren turístico pasa por aí todos os días, varias veces. Sí, compañeros, pero esa está frouxa. A de Fenosa está frouxa. Moitísimas grazas, Antonio, e grazas a Galo que nos contaba esta problemática desta Rúa dos Basquiños, un barrio que, por outra banda,